Competemos hoxe en día todos por unha orquesta que anima unha romería ou algo parecido, e os vellos gaiteiros de antes que tamén animaban romerías e festas. Temos aí un momento intermedio no que aparecen instrumentos como aquel negro David e metais e outras historias, e, bueno, nos recollemos esta peza no Courel intentando un pouco repasar esa historia perdida. Chámase O Pico de Abril, é un muñeiro.